¿Cree que no tardará mucho la universidad en recuperarse de este palo económico? Nada, eu diría que en absoluto, de feito, coas achegas que esperamos, este ano estamos negociando algunhas achegas a través da CRUE por parte do Ministerio de Fondos Europeos, eu creo que o balance final será un balance económico equilibrado, como aspiramos a ter sempre. Dende o punto de vista da actividade, hai que decir que os resultados de investigación, incluso no ano pasado, que foi un ano especialmente duro, foron mellores que de calquera ano anterior, é dicir, a produción científica da comunidade universitaria viguesa foi superior a calquera outro ano da historia, o que quere dicir que, como estamos facendo moi ben dende o punto de vista docente, tamén o estamos facendo moi ben dende o punto de vista da investigación. Daquela, creo que o resultado económico tamén acompaña, polo tanto, creo que co esforzo de todos, que isto sí que teño que subliñalo unha vez máis, houve un esforzo moi importante por parte de toda a comunidade universitaria, pois creo que a saída da crise vai a ser unha saída moi boa.